A presión veciñal rematou coa ocupación dunha vivenda en Combarro, no concello de Poio. O pasado venres dúas persoas entraran pola forza na casa actualmente deshabitada e propiedade do Sareb. La casa vacía lleva desde el 10 de diciembre y con los carteles desde el 26, 27 más o menos. O sea, ellos vieron los carteles, vieron que era de un banco y se metieron dentro. Reventaron todas las cerraduras de toda la casa entera. Aínda que non tiveron problemas cos ocupas, a preocupación foi estendéndose entre a veciñanza. Moitos temían que a vivenda se convertera nun foco de delincuencia. Outros que o episodio se repetira noutras casas deshabitadas da zona. Acabamos de heredar esta casa, mi padre falleció hace unos años y estamos mi hermano y yo me he venido de Vigo, yo vivía allí y me he venido por aquí porque quería estar tranquila y quería tranquilidad y ahora me encuentro en estas circunstancias, que no puedo dormir por la noche, que tengo que cerrar, yo trabajo y estoy fuera muchas horas y yo tengo miedo. Es compartido con otras dos viviendas, una propietaria es esta, Rocío, de esta casa y no estamos tranquilos con esta gente en el pueblo. Que hai máis casas vacías, bueno, aquí está habendo roubos, a verdade que isto non pode ir para diante, senón estamos mal. Hoxe os veciños concentráronse ás portas da casa para protestar pola ocupación. Un centenar de persoas atenderon a convocatoria durante a que se viviron momentos de tensión, especialmente cando a muller saiu ao balcón da casa para gravar os manifestantes. Finalmente, un grupo de veciños conseguiu entrar na propiedade. Entre eles estaba o alcalde de Poio. Ángel Moldes falou cos dous ocupas e convenceunos para abandonar a vivenda. E o que lle transmitimos foi que o mellor para todos era que abandonaran a casa, porque o que iba a ocurrir é que se iba a crispar máis, que aumentaba a crispación, e un pouco accederon a irse. Tamén o que lle pido, e foi un chamamento ao goberno do Estado, é que estas situacións se complican e cada vez está máis na actualidade e hai que facer leis donde nos permitan ter a seguridade aos propietarios de que se ocupan unha vivenda, independente de quen sea, que non poida ser ocupada de calquer maneira nin pola forza. A parella marchou da propiedade nun taxi entre os apupos dos veciños ali concentrados. Moitos manifestaron o seu alivio, entre eles a propietaria da casa contigua. Non pensaba de verdad que isto se iba a solucionar hoxe, pensamos que iba a ser un proceso moi largo. Nada, darlle gracias á alcaldía, á policía local que nos apoyou en todo momento, á Guardia Civil que veu hoxe, a toda esta xente que deixou a súa vida para axudarnos. Tras a marcha dos ocupas, a empresa de seguridade contratada polo Sareb e o representante do Banco Malo na provincia iniciaron o cambio das fechaduras e a instalación dun equipo de alarma e de portas de seguridade.